Actualidade semanal en 140 segundos. Actualidade. O portavoz do Grupo Parlamentario Popular, Pedro Puy, abogou por reforzar a mensaxe que transmite o Partido Popular na defensa para España dun goberno que garanta a estabilidade desde o punto de vista institucional e da economía, en relación ás enquisas electorais coñecidas nestes últimos días. Confiamos en que o Partido Popular poda explicar a necesidade de que haxa unha estabilidade tanto no goberno de España para resolver as cuestións políticas como para resolver as cuestións que teñen que ver coa xestión dos recursos públicos e que iso é o traballo que temos que facer nas semanas que quedan ata as eleccións. Parlamento. O presidente da Xunta denunciou que cada decisión do goberno de Sánchez é un paso atrás no futuro da Alcoa e que o problema das plantas da Coruña e Avilés xa se estendeu á planta de San Cibrao e a Ferroatlántica, cun risco de contagio ao resto da industria electrointensiva galega e aos 5.000 postos de traballo asociados. Pensei que vostede iba a plantexarme algunha proposta de como podemos parar o peche da Alcoa na Coruña ou como podemos garantizar que se manteñan os postos de traballo na Mariña lucense. Pero, lamentablemente, non é así. Consello da Xunta. A Xunta de Galicia reforzará a atención ás vítimas de violencia de xénero cun servizo de garda psicolóxica especializada e permanente para as mulleres que a sofren e para os fillos e fillas menores. Ademais, o Executivo aprobou o plan de implantación das medidas do Pacto de Estado contra a violencia de xénero na nosa comunidade. Tomamos a decisión de aprobar definitivamente o plan de implantación na nosa comunidade autónoma do Pacto de Estado contra a violencia de xénero, que levamos xa implementando. Concretamos en 61 medidas, 24 medidas reforzadas e 37 medidas novas. O Goberno galego anunciou a publicación da orde pola que 19.000 galegas e galegos en situación de dependencia percibirán na nómina de abril un incremento das súas contías de entre o 10 e o 75%. 19.000 galegos e galegas dependentes verán incrementada a contía a partir de esta nómina correspondente a este mes de abril, cumprindo así o compromiso do debate do Estado da Autonomía.